Ola a todos e a todos, imos a continuar esta sesión de tutoriais do proxecto feudal con Age of Empires 2 e imos a continuar neste caso cos escenarios a través da paisaxe e dos detalles que poden enriquecer pois o noso escenario que estamos a crear dentro dese proxecto feudal. Imos ao xogo. Modificar escenario. Xa vedes como teño escenario, ca fauna, bueno, que fixemos outro día, máis os espacios naturais. Ben, hoxe vamos a dotar de recursos e ademais vamos a seguir, bueno, ampliando algúns detalles. Por exemplo, en canto ao río, pois imos a ir a unidades, Gaia, e en outros vamos a poñer algún naufraxio, pois aquí na zona de costa, aquí por exemplo en medio das rochas, un naufraxio, e aquí ponemos outro naufraxio. Fixados, aquí outro día cortamos esta zona de río, que vamos a facer agora é arreglar, vale? Isto a mapa, perdón, a terreno, auga, y rápidamente vamos a ampliar un poquillo, vamos a baixar a elevación, e metemos ya. Vale, xa temos o río arranxado, non sei que temos algún tipo de error, deixame comprobar. Vamos a quitar isto. Sí, perfecto. Doy a guardar e continuo. Ben, vos decía entonces, o que vamos a facer é, pois, por exemplo, fixados, teño hojas, vale? A carón do bosque, entonces o que vou facer é preto dos bosques, mirade, vou ir dando, pois neste caso, un aspecto, unhas follas, vedes? Vou co pincel, vou ir dando, ollo creo que as follas, como é neste caso tamén relevo, o que fago é borrar outro relevo anterior, vale? Tede cuidado con iso, xa vedes como vai quedando, vale? Podo meterlle pouquinho, podo meterlle moito, eso é o vosso gusto, vale, fixadevos. Pero si, bueno, non está demais que poñamos así uns poucos, que, bueno, o que axudan é a enriquecer un pouquinho o mapa, de acordo? A dar un pouquinho máis de realismo, se queredes. Entón, vamos poñendo por aquí, por aquí. Xa vedes como vai quedando o efecto. Ampliar, mirad, amplio o pincel e evidentemente amplio tamén pois a capacidade de dar esos detalles, vedes? Muy bien. ¿Ves cómo va quedando el efecto?
e con isto damos por listo xa este aspecto. Neste caso o vamos a facer tamén pois dotar de montañas, vale? Temos neste caso en Gaia outros temos 4 tipos de montaña. O problema da montaña é que requiere un espacio suficientemente grande para poder ubicala, de acordo? Por lo tanto, vos podes atopar coa dificultade de que, debido a como puxestes a disposición do relevo, vedes? Non vos permite. Como podo poñer a montaña? Ben, se quero poñer a montaña, o que fago é poño a elevación á mesma altura, imaginaos, pois 6, vou poñer un pincel máis grande para que me deixe facer a meseta. Agora vou a unidades, Gaia, outros, busco montaña, e nestes espacios é cando podería poñer, fixados, vale? De acordo? Pero para iso xa vedes que necesitades espacios bastante potentes, de acordo? Bastante grandes, vale? E que estén á mesma altura, senón ponemos dificultades. Aí tedes outro exemplo, ou montaña 1, non sei se aquí me deixará, non, outro aquí, vamos a poñer aquí unha cadea de montañas, así, facendo como un falso paso. Incluso despois, se collemos terreno sucidade, fixados o que podemos facer é como un paso entre montañas, vedes? O efecto, de acordo? Pasos entre montañas a modo de camiños. Continuamos, vou guardar. Sempre é conveniente, como sabedes, ir guardando para evitar calquera tipo de problema. Ben, hai outro elemento que son as flores, por exemplo. Unidades, Gaia, outros. E aquí temos flores, 4 tipos de flores. Ben, pois é o produto dos bosques, doto de flores. Vedes que as flores non perxudican neste caso a outros terrenos, vale? Podo poñer diferentes áreas con flores. Ui, acabo de poñer o que non debía. Cambiei aí. Vamos a borrar estos naufraxios. Estábamos coas flores e de repente pasamos a naufraxios en vez de flores. Vamos combinando. Muy bien, guardamos
E continuamos. Que máis vamos a poñer agora? Pues vamos a poñer recursos mineiros e recursos de ouro. Por lo tanto, seguimos en unidades, imos a Gaia, imos a outros, aquí temos cantera de pedra, vale? Que é un recurso fundamental pois para, neste caso, poder facer as construcións. Onde podemos poñer? Bueno, pois en diferentes áreas, poñer diferentes canteiras. Normalmente pois sacaron de zonas máis altas. Ben, o seguinte elemento que vamos a incluir no noso mapa, en este caso, pois a mina de ouro. Por lo tanto, vamos a unidades, Gaia e outros. E en outros buscamos mina de ouro, que é outro dos recursos fundamentais neste xogo. E, pois, poñemos onde consideremos. Vamos disponiendo pues las minas de oro donde consideremos. Mira que bueno, intentamos que esté un pouco equilibrado, de acordo? Que non solamente teñan minas de ouro pois a cidade ou o feudo, sino que bueno, os dous teñan recursos suficientes. Non nos importa que ainda que pensemos que son recursos de máis, tampouco pasa nada, porque ao final se trata de equilibrar o xogo, de acordo? Por lo tanto, tampouco pasa nada, vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bueno, creo que vamos a deixarlo así. Vamos a poner por aquí dúas perdidas, vale? Nesta zona de aquí. E con iso é suficiente. Ben, guardamos o ouro. E agora imos a seguir neste caso con outro recurso que é fundamental para entender os recursos de alimentos no xogo, vale? Seguimos en Gaia, outros. E temos aquí arbustos de forraxe, vedes? O valor en economía e o que son. Son, bueno, arbustos con vallas que nos permiten, pois, obter alimentos. Onde haxa flores, en zonas de flores, en zonas de bosque próximas aos espacios humanos, pois podes poñer, neste caso, pois, algún recurso deste.
preto deles pode haber xabaríns, que son os que normalmente comen as vallas tamén, que compiten polas vallas cos seres humanos, vale? Cos aldeanos neste caso, que son os que se encargan de recoller as vallas. Imos poñendo así, vale? De forma máis ou menos. Moitos vedes que van a estar en zonas peligrosas, polo cual, pois, quen xoga vai ter que ter cuidado, deberá ter cuidado cos lobos ou enfrentarse a eles. Pero, bueno, eso forma parte tamén do reto do xogo. Por lo tanto, pois, non deixa de estar ben, de ser unha opción que o que fai é, pois, bueno, crear un reto a mellores no xogo. Ben, eu penso que así nos pode chegar. Vamos a poñer aquí a cidade un par deles tamén, preto. E vamos a poñer, pois, por aquí, por este bosque algo máis. E listo. Ben, quedamos a agardar novamente e continuamos. Por hoxe, en canto a recursos, é suficiente, de acordo? Puxemos minas, puxemos canteiras de pedra, puxemos arbustos, neste caso de forraxe, que permiten, pois, alimentar. Mira, aquí temos un xabarín, vamos a poñerle aí uns arbustiños, neste caso a eses xabaríns, para que podan comer, vale? Aí temos. Quedo a guardar novamente. Como vos decía, pois, puxemos xa máis detalles no noso escenario. Fixaros como está xa cheo de cor, neste caso, cas canteiras, co ouro, co forraxe, co bosque, neste caso acantilados. Bueno, xa vedes todo como vai quedando configurado o noso mapa. Nos próximos días o que faremos será seguir ampliando estos detalles para logo preparar, pois, nos últimos tutoriais o que sería a parte final para poder xogar neste proxecto feudal con Age of Empires 2. Veña, deixámoslo aquí, vale? Un saúdo a todos.